Pois estades vendo este camiño agora asfaltado, pero que segue a ser camiño aquí en Figueirido, en Cervo, por onde cruzan, pois eso, vehículos pesados, camións, autocaravanas tamén para ir ao polígono ou á praia. Isto é un problema, estamos vendo, para os veciños, porque, Belén? Bueno, pois é un problema porque por aquí pasan peóns, hai viviendas, o espacio que tiñamos de esparexamento para os veciños para ir ao paseo marítimo, á praia, á ribeira, é un camiño que ten dúas curvas de 90 grados, están entrando camións articulados e camións cisterna, e bueno, non se cruzan dous coches con facilidade, e xa houve dos accidentes pois fai pouco tempo, de que se cruzan e chocan no lateral. Claro, que sorprende, Mari Carmen, que estamos vendo aí un sinal de prohibido máis de 5 toneladas e media, pero pasan igual, claro, o Igual, GPS... porque a señal tiña que estar aí na beira da carretera, porque o outro día pasou cun camión que chegou aí e tuve que dar marcha atrás, e despois non viu que viña de arriba, e gracias aquí a un que lle axudou a salir, senón non podía salir, porque, claro, a señal tiña que estar na beira da carretera. Claro, está moi metida, é o que dicimos. Exactamente, hai un cacho, entonces non a ven hasta que chegan. E Lola, no teu caso, antes ías camiñando cara ao paseo marítimo? Hai 2 anos que non vou camiñar, porque é un peligro, que tuve que tirarme po terreo, que por pouco non me collen os camións, porque non collen os camións, nin collen, non poden, non hai forma, non hai por onde apartar. E non te atreves a ir Non camiñando? atrevo a ir, hai 2 anos que non vou camiñar, por conta de eso, porque veñen camións ou veñen caravanas, e non tes por onde apartar, teño que tirarme baixo no terreo, en terraplén. No. Que? Entón non quero morrer aínda. No, home, no. Bueno, preguntamos entón aquí a Víctor cal sería a solución o mellor que propoñedes, movelo sinal, que podería ser? No, o que tiña que ser é que tiñan que terminar a carretera que está a medio facer ao polígono industrial, para que as industrias teñan, vamos, que entren os camións e que entren cómodamente. E sabemos que, bueno, isto fai máis de 20 anos que o acceso ao polígono está cortado, está sin terminar 250 metros. A min Pareceme ali unha empresa. Pareceme vergonzoso porque os empresarios que temos aí negocios estamos nos vendo afectados por todo isto. Pois estamos escoitando as dúas partes, tanto a xente que traballa no polígono, tamén aquí os veciños con este problema na súa vía, no seu camiño. Pois un problemón, a verdade